Bueno, pois, como sempre, moi bons días e moitas gracias por asistir a nosa rolda de prensa habitual deste peche de traballo dunha semana parlamentaria intensa que nesta ocasión, se mo permitides, vai ter un marcado carácter social, vai a estar moi relacionado coa política social por distintas circunstancias, non? Política social, por certo, na que ten, ou ao menos debería ter para todos, un marcado espazo, un espazo importante, pois a igualdade e o feminismo. Ámbitos nos que esta semana vivimos pois unha situación moi desagradable relacionada coa campaña que difundiu o sindicato nacionalista que goberna o Bloque Nacionalista Galego e dirixida contra a conselleira de Política Social. Nos seguimos á espera de que tanto a lideresa do BNG, a señora Pontón, como todas as feministas nacionalistas que con tanto orgullo ondean a súa bandeira en favor da igualdade, amosen o seu rotundo rexeitamento e repulsa diante desta noxenta e machista campaña impulsada pola CIGA, que non fai máis que atentar contra a dignidade dunha muller traballadora que, como todos, como todas, terá os seus acertos, terá os seus erros, pero a que non lle podemos negar ninguén, e menos os autoproclamados defensores e defensoras de igualdade de sexos, un respeto absoluto. Fuxindo de estereotipos repugnantes como os que utiliza a CIGA neste panfleto que é o máximo expoñente do machismo que domina o BNG e a todas as súas organizacións satélites. Basta xa deste feminismo sectario que agocha o nacionalismo galego, que tanto se queixa de supostos e inventados ataques machistas cando en realidade se lle está confrontando con argumentos e feitos contrastados a habitual demagoxia política que utilizan, pero que non é quen de condenar un ataque persoal como o sufrido esta semana pola conselleira de Política Social ou por calquera muller que non comulgue coa súa doutrina política. Lamentamos fondamente este desdén das mulleres do BNG cara ao ataque machista da CIGA á conselleira, que para nada axuda na loita que tanto dende o goberno do Partido Popular de Galicia como dende este grupo parlamentario popular levamos adiante en favor da igualdade efectiva entre homes e mulleres. E por iso reiteramos a solicitude tanto a señora Pontón como as súas compañeiras de partido e de ideoloxía política para que recapaciten a súa postura e condenen firmemente esta campaña desprezable do Sindicato Nacionalista CIGA polo ben de Galicia e, sobre todo, polo ben de todas as mulleres galegas. Por outra banda, seguindo coa temática social, creemos que un dos aspectos que mellor reflexan as condicións de vida dunha sociedade é a renda que perciben os seus cidadáns e o risco de pobreza ou exclusión social que padecen. En este punto, tendo sempre moi presente que todo o que se faga ou que se consiga será sempre pouco mentras haxa persoas en situacións de necesidade, Galicia creo que pode presumir dos avances conseguidos nos últimos anos e, sobre todo, dos datos que recolle a última enquisa de condicións de vida publicada polo Instituto Nacional de Estadística. Segundo se recolle no seu máis recente informe, Galicia foi a comunidade autónoma española na que máis baixou a taxa de risco de pobreza e exclusión social, esa coñecida taxa AROPE. Pasamos dun 25,5% no 2023 a un 18,8% en 2024, é dicir, un descenso de 6,7 puntos nun só ano fronte a unha baixada do só o 0,7 puntos a nivel de toda España. Pero é que os datos desta enquisa tamén poñen de manifesto que Galicia avanza no descenso progresivo de poboación galega con carencia material e social severa. Neste eido, a enquisa do INE reflexa que a comunidade galega rebaixou case a metade, o 8,2% que tiña en 2023, quedando este pasado ano nun 4,8%. Unha cifra, esa do 4,8%, que tamén é prácticamente a metade da que se rexistra a nivel estatal,
o 8,3%, logo de que a nivel nacional se producirá unha baixada de só 0,7 puntos dende 2023 fronte a eses 3,4 puntos de descenso en Galicia. Outro dato que creemos que merece terse en conta desta enquisa do INE é a relativa á renda media por fogar. Aquí, neste aspecto, Galicia rexistrou o pasado ano un incremento do 11,5% ata situarse nos 34.892 euros por fogar. Unha cifra que nos aproxima a renda media por fogar existente en España, fixada case en 37.000 euros, logo dun incremento do 6% pasado ano, que a nivel nacional, que case a metade do que se rexistrou na comunidade galega. Pero hai outros datos que merecen destacarse desta enquisa, como que no apartado de persoas que non poden permitirse manter a vivenda cunha temperatura axeitada, Galicia pasou de estar 5 puntos por enriba da media estatal no ano 2009 a situarse o pasado ano por baixo da media estatal, un 16,6% en Galicia fronte ao 17,6% da media nacional. Ou no caso dos fogares que recoñecen chegar con moita dificultade a fin de mes. Aquí Galicia, logo dun descenso de 3 puntos entre 2023 e 2020, pasou de estar por riba da media nacional a situarse máis de 2 puntos por debaixo dela, o 8,7% en España, o 6,6% na comunidade galega. En definitiva, son uns datos, e repito, tendo sempre moi presente que todo o que se faga para combater a pobreza e mellorar o nivel de vida dos galegos será pouco, pero son uns datos para sentirse moi orgullosos do traballo que veñen facendo os distintos gobernos do Partido Popular. E, en especial, unha Consellería de Política Social disposta en todo momento a axudar a quen máis o precisa, en cada momento. E conseguir que cada día sexan menos os galegos que chegan con dificultades a fin de mes, situando a Galicia como a comunidade con menores índices de desigualdade e, polo tanto, como un referente no eido da inclusión social. Xa para rematar, antes de poñerme a súa disposición para atender as cuestións que desexen formular, lembrar que un dos aspectos que máis inflúe no benestar e en conseguir unhas aceptables condicións de vida nas familias é, como non pode ser de outro xeito, pois os ingresos que perciben periódicamente polo seu traballo ou polas súas prestacións sociais. E estes días estamos a vivir unha situación paradóxica logo de que o goberno do señor Sánchez aprobara unha suba de 700 euros anuais do salario mínimo interprofesional, sen ter en conta que con ese incremento dos ingresos os perceptores están obrigados a presentar a correspondente declaración do imposto da renta. A situación é ben sinxela. Coa suba aprobada polo goberno do señor Sánchez, o salario mínimo ascenderá a 16.576 euros anuais, co que se supera o importe para que o traballador estea exento de presentar a declaración da renda. Deste xeito, ademais de que o traballador deberá pagar o incremento correspondente ás cotizacións sociais, eses 45 euros, tamén deberá facer fronte ao imposto sobre a renda das persoas físicas, o que suma outros 301 euros. O que supón que, aos 700 euros que verá incrementado o seu salario, pois debe restarlle os 346 euros que debe ingresar nas arcas da Administración estatal. Que con esta decisión, por certo, esta de incrementar o salario mínimo e non aumentar o importe exento de presentar o IRPF, ingresará a non desdeñable cantidade de 1.400 millóns de euros adicionais. Negocio redondo para o goberno do señor Sánchez e para a súa ministra de Facenda, que non estrana pelexe tanto coa súa compañeira de traballo para non subir o mínimo exento de cotización. Diante desta situación, o Grupo Popular vén de rexistrar unha proposición non de lei a través da que demandamos ao Goberno de España que exima do pago do imposto sobre a renda das persoas físicas a quen perciba o salario mínimo interprofesional. De xeito que todos os traballadores beneficiados por esta suba do salario mínimo ingresen íntegramente nos seus petos a totalidade do aprobado polo Goberno de España e non se converta esta decisión
nunha sorte de negocio redondo para o goberno de Pedro Sánchez, que primeiro pon o carameliño doce na boca dos traballadores con menor remuneración e despois obrígalles a dar un bocado amargo porque parte desa suba salarial vai directamente ás arcas da administración estatal. Creo que é algo que debería facer reflexionar o goberno e que entre todos deberíamos intentar correxir. E pola miña parte, nada máis, poñerme a vosa disposición por si queredes formular algunha cuestión sobre isto que acabo de relatar ou calquera outra cousa que sexa do voso interés. Sobre os datos do INE que saían esta semana sobre demografía, que sinalan que Galicia é a comunidade con peor saldo vegetativo. Perdón, que non entendí ben esta última parte, perdón. Que Galicia é a comunidade con peor saldo vegetativo. O BNG a este respecto di que isto demostra que as políticas da Xunta fracasaron. Bueno, é curioso que un partido que aboga recurrentemente en contra de calquera política de incentivo da natalidade, porque as considera natalistas, un termo que considera de pouco prestixio o BNG, se queixe porque non aumenta a natalidade. Dende logo, o que está facendo a Xunta de Galicia, desenvolvendo as súas políticas, é conseguir, primeiro, un saldo positivo gracias á chegada de persoas ao noso país e, polo tanto, acabar con un problema que tiñamos e mellorar esas cifras en ese sentido. E, ademais disto, o que facemos é unha política de incentivos para que as persoas que queiran ter un fillo pois valoren Galicia como unha das opcións máis ventaxosas para instalarse nese sentido. E volvo a repetir, creo que son moitas as medidas que se tomaron. En todo caso, recordar que o problema da natalidade do saldo vegetativo é un problema que afecta a toda Europa, dende logo a toda España. Hai que recordar que son 9 comunidades onde o número de nacementos baixou máis todavía que en Galicia e, polo tanto, o que temos que seguir é traballando. Nos o facemos a través de medidas como esa gratuidade das escolas infantís, como facilitar a universidade íntegramente gratuita para todos os mozos do noso país, se aproveitan a esa oportunidade, medidas como a tarxeta Benvida, como as casas de niño ou as casas de maior que permiten a conciliación nos entornos rurais, pero tamén entendendo que esos son medidas de longo percorrido e que o problema do que estamos falando non é un problema que se poida resolver con varitas máxicas ou con posicionamentos demagóxicos, senón con un compromiso sostido no tempo, que é o que está a demostrar este goberno do Partido Popular de Galicia. Eu non vou a ir. E créame que se pensase que con esa manifestación se vai mellorar no máis mínimo a situación da lingua galega, non tería ningún inconvinte en manifestarme ao lado de quen fose. Pero creo que o camiño para mellorar a situación do galego pasa por ir da man da Consellería de Cultura e do plantexamento que está facendo un plantexamento constructivo, que pasa por escoitar a todo o mundo, que pasa por recibir as achegas das persoas que levan anos traballando para mellorar a situación da nosa lingua. E ese creo que é o camiño. O diálogo fronte ao ruído. Eu xa sei que o BNG ten amosado, ademais, ao longo das últimas semanas, que se sinte moito máis cómodo no ruído. E, polo tanto, pois aqueles que queiran seguir esa senda están no seu perfecto dereito de manifestarse cando o consideren oportuno e onde se consideren oportuno. O que lles pido é que, polo menos, xa que decidiron rachar ese consenso para traballar todos xuntos, que teñan tanto respeto polas persoas que están traballando neses grupos conformados pola Consellería de Cultura, como respeto temos nós polos que se manifestan libremente cando o consideren oportuno. Desgraciadamente, nestas últimas semanas, tuvemos mostra de que son incapaces de respetar a quen ten unha visión distinta deles. E, como mostra, nada máis que ver a actitude que mantiveron algún dos convocantes durante a comparecencia, durante a interpelación do Conselleiro de Cultura neste Parlamento de Galicia, alterando premeditadamente e de maneira coordinada
o normal desenvolvemento dunha sesión plenaria ou intentando reventar a constitución dos grupos de traballo cando ali acudiron máis de 100 persoas, as que, por certo, demandaron que se levantaran cun resultado simplemente nulo. Os únicos que marcharon foron os que fixeron esa petición e as máis de 100 persoas que están traballando para mellorar a situación do galego ali seguiron traballando da man do goberno que, créame, vai facer todo o que este ao seu alcance para que o galego sexa o que debe ser sempre, a lingua de todos. Bueno, en primeiro lugar, dubido que acuda ninguén do meu partido a esa manifestación, porque tampouco me consta que ninguén tivera a deferencia de invitarnos, non? E, por outra parte, creo que concordamos manifestantes e non asistentes en que non seríamos de todo ben recibidos. E alá donde non se nos quere, pois preferimos non estar, como vostede entenderá. Os vídeos, recoñeceremos cando menos a creatividade e que intentamos poñer un pouco de humor nunha situación de crispación que creo que non estamos alimentando dentro do Partido Popular de Galicia. Polo tanto, eu creo que o compromiso de Elena Candia coa lingua galega creo que se exerce 24 horas ao día, 365 días ao ano, e creo que ten todo o dereito do mundo a manifestar que non concorda con que se lle califique de persoa pouco comprometida co galego simplemente por non compartir as posturas de quen se arroga a titularidade da lingua de maneira exclusiva. Se me permite, por certo, creo que de maneira moi errada. Sí. No, a nós o que nos facemos, evidentemente non temos a capacidade para legislar nese ámbito, pero sí o que nos gustaría que houbera un pronunciamento mayoritario. Se fose posible, nos encantaría que fose unánime do Parlamento de Galicia, pois reclamando que quen tenga a posibilidade de tomar esas medidas as tome. Nos creemos que é un plantexamento razoable. Cando elevamos o salario mínimo interprofesional, entendo que estamos considerando que se elevaron as necesidades para atender os mínimos vitais de calquera traballador e, polo tanto, entendemos que eses mínimos vitais deberán de estar exentos de tributación a efectos de renda. Polo tanto, nos parece que é unha postura razoable que podería ser facilmente compartida polo conxunto das forzas políticas representadas nesta Cámara. Pediremoslle ese apoio e, senón así, dende logo, sairá adiante a iniciativa co voto da maioría. Algúnha outra cousa? Pois moitísimas gracias, como sempre, e nos vamos vendo en seguintes cintas.